Ola, moi boa tarde. Estamos aquí dentro destas conversas, non, que fai a Fundación Galiza sempre en numerosas ocasións, e neste caso, no Día de Rosalía, para facermos pois unha ollada internacional sobre Rosalía de Castro, unha ollada diferente. Realmente agradecemos moitísimo as persoas que estades conectadas nestes momentos e as tres persoas que nos acompañan que agora vou presentar, pero primeiro quería pois comezar un pouco a dicindo cal é o obxectivo un pouco que a Fundación por que decidiu facer este encontro non desta maneira. Non? Por un lado, é porque esa Rosalía de Castro que hoxe cada vez está máis asentada como unha muller rebelde, unha muller pioneira, unha muller feminista, unha muller vanguardista, pois ten numerosas posibilidades de conseguir chegar a todas nós a través das súas palabras, a través das súas imaxes, desde un punto de vista certo local, desde un punto de vista nacional, pero tamén de unha maneira moi importante desde unha perspectiva internacional, chegando a todos os lugares do planeta. O sea, hai moitísimas traducións de Rosalía de Castro e tamén hai ao revés, moitísima xente que interesándose por Rosalía de Castro chegou á lingua e á cultura galegas. Así que é certo que as reflexións de Rosalía de Castro, as palabras de Rosalía de Castro darían para falar de moitísimos temas, darían para falar de estaría o galego na mesma situación sen termos a figura de Rosalía de Castro, ou como conseguiu ela facer pois, que esa lingua popular pasase a ser unha lingua literaria, como é ela non quen consegue internacionalizar tamén esa lingua e levala a un rango que até do momento pois, non tiña. Me creo que son moitísimas cuestións non que temos en riba da mesa e que teñen que ver tamén con por que esa figura de Rosalía que nos atravesa de tal maneira que consegue que haxa persoas como as que hoxe nos acompañan que acaban sendo realmente embaixadoras non só de Rosalía, senón embaixadoras da lingua galega, embaixadoras da cultura galega, embaixadoras da literatura galega por todo o mundo. Entón xa, sen máis, porque o que vides vos é escoitar xustamente as persoas que nos acompañan, quero agradecerlle ás tres que se prestasen de maneira pois moi xentil, é un placer para nós que estean connosco. Vou comezar por Keith Payne, que é pois un irlandés afincado en Vigo, foi lector de inglés nesta universidade, pero agora dedícase, pois eu creo que o que é a súa paixón, el se non lo transmitirá, a escrita e máis a traducción como poeta, e tamén traductor de poesía, non? Traductor de poesía galega ao inglés, sobre todo de literatura galega contemporánea, eu creo que de autoras, de autores de hoxe, que todo o mundo coñecemos, pois de persoas como Yolanda Castaño, como María do Cebreiro, como Pepe Cácamo, realmente o que eu creo que onde el non pode falar moito é pois nesa literatura galega contemporánea que presenza ten Rosalía, non? Por que como Rosalía ao final acaba estando en todo, acaba estando en todos os lugares, non? Eu creo que como se chega a ela, cal é a súa importancia, cal é a súa relevancia, é unha das cuestións que nos vai a chegar, non? En segundo lugar, pois tomará a palabra, digo, pois nunha serie de quendas de intervencións que imos intentar facer o máis dinámicas posíveis, pois Kathleen March, que eu creo que é unha coñecida, un referente imprescindível nos estudos rosalianos, moi coñecida entre nós, moi coñecida na Galiza, realmente, aínda que sexa pois, norteamericana de orixe, é tamén galega, sin ningunha dúbida, non? Galega de adopción e de corazón, filóloga, crítica literaria, unha estudosa importante non da literatura galega e da literatura latinoamericana tamén, foi presidenta da Asociación Internacional de Estudos Galegos e ten libros que son unha auténtica referencia para a literatura, como para o coñecemento de Rosalía de Castro, como o famoso non de Musa Literata, o feminismo na narrativa de Rosalía de Castro, non publicada xustamente en Edicións do Castro. Nesa liña que ela defende de buscar unha Rosalía distinta. Supoño que podería falar moito tamén de como desde o Congreso Internacional de Rosalía de Castro, alá onde queda, non? No ano 86, 35 anos a hoxe,
que houve moitas diferenzas a respecto da visión que tiñan daquelas escritoras, non? Que comentabas daquela, a visión que tiñan as escritoras sobre Rosalía, a visión que hai hoxe sobre Rosalía de Castro, moitas escritoras. Creo que para ben, creo que cada vez conseguimos avanzar máis e poñer esa imaxe desa Rosalía diferente, non? Desa Rosalía que supera os estereotipos, non? Moitísimas grazas, non, por estar connosco, Kathleen, que xa sabes que Galicia é sempre a túa casa. Finalmente, imos contar con Anik Nandi, que é pois, un sociolingüista bengalí, nestes momentos afincado en Santiago de Compostela, especializado en linguas en contacto, en transmisión xeracional de linguas, e que pode tamén facer moita traslación de que pasa, que acontece nesas linguas en contacto, que pasa en moitos contextos de contacto lingüístico e a súa relación co caso do galego. Non? Estudou os cambios de lingua, os modelos, os patróns da lingua da xente nova, e a min fíxome gracia algunha afirmación non que fixo en algunha ocasión a respecto de que o coñecemento da realidade galega de cando trouxo aquí que o fixo máis radical, non? Que é algo que eu creo que a todo mundo tamén nos gusta, que nos congratula, non? Facelo máis radical desde a perspectiva pois, da necesidade da inmersión lingüística ou de ver non como ás veces non somos capaces non de recuperar esa lingua propia, daquel tamén sabe moito non por contextos particulares, por todo o coñecemento en contextos postcoloniais. Non? Entón, xa sen máis, pois imos pasar un pouquiño ao que é xa o tema da charla, da conversa. Eu, vamos, se queredes tamén interromper non hai problema ningún, pero en principio quería facervos unha primeira pregunta a todos, a todas, aos tres persoas que estades connosco. A primeira sería: como chegastes a Rosalía? De que maneira chegastes vos a Rosalía? Como a coñecestes, como apareceu diante de vos, se foi primeiro Rosalía e logo a lingua e a cultura galega, se foi ao revés, cal foi un pouco pois, ese voso achegamento. Así que, se queres, podes comezar ti, Keith. Sí, encantado. Graciñas, Gorretti, y graciñas a Galicia sempre para este convocatoria, este encontro con Anik Nandi y Kathleen March en Estados Unidos. Pois, como casi todas as cousas interesantes na miña vida, cheguei a Rosalía alrededor de un viaxe moi circular, nunca directo. Na miña caso, eu estive vivendo en Salamanca fai 8 anos e cando decidín subir e vivir en Galiza, ou a menos probarlo, que foi un éxito, pois ainda estou. As miñas compañeras ali me regalaron este libro que chamase Breogán's Lighthouse, o Faro de Breogán, que é unha antoloxía da literatura galega dende o século XIII hasta hoxe en día, bilingüe e galego e inglés. Claro, ese foi a miña porta aberta á literatura galega, onde encontrou todas e todas, incluyendo Rosalía. E logo o próximo paso, tamén a través da traducción, foi gracias a New Leaves, foi as novas, traducido por o gran traductora Eren Moure, e gran galeguista, outra galega entre nós, publicado por Jonathan Dunn en Small Stations Press, outro gran forza da literatura galega internacionalmente. E ao final, últimamente, a través da música, a través do grupo Son Trío, a miña parella, vou dicirlo, Sugarida Pombo, máis a pianista Katia Linka e Susana Blanco, que compuxeron música para alrededor dos poemas de Rosalía. E a través de estas tres entradas non directas acerqué basicamente Rosalía. Entón, para min, e non só como traductor, pero como un lector da literatura internacional, para min a traducción é esencial, é fundamental para calquer lengua, calquer cultura e país. O noso ser é para compartir, e temos que compartir. E non é real de que vamos a falar todas as linguas. Entón, para apoiar estes encontros e esta chegada á lengua de orixen,
hay que traducir y hay que dar benvida. Y tantas veces vin programando recitais por exemplo, o público irlandés escoitan as galegas, os galegos, ten idea de que gustanlle, pero no momento que escoitan a súa propia lengua, enciéndese a bombilla encima da cabeza e ven que, wow, temos as mesmas temas para compartir. Entón, basicamente, esa é a miña chegada a Rosalía, a través da traducción e a música. Moi ben, pois agora Kathleen, aínda que non sei se está vendo unha interferencia, ao mellor desde a Fundación había que apagar o... Aí está, aí estamos o micro. Desculpa, Keith, pero imos coa primeira pregunta, onde introduciches un aspecto que eu tamén xa quero deixar aquí para que o collan para falar. Sería interesantísimo falar únicamente das musicacións de Rosalía de Castro, onde hai verdadeiras maravillas nas musicacións dos poemas de Rosalía de Castro. Eso dá para unha charla que eu creo que convidamos a Xu Garrido e a outra xente a que veñan aquí a contarnos, a falar diso un día. Pois nada, é a tua quenda, Kathleen, se queres, como chegaches ti a Rosalía? Ben, e como dixen antes, vou ler só por controlar mellor o tempo, mas é unha leitura aberta aos comentarios, non? Ben, nunha casa da Rúa da Rosa, na cidade de Santiago de Compostela, onde dicían que casi non se escoitaba falar galego, era o ano 78, había moitos libros, moitos andéis cheos deles. Entre aqueles libros estaba a edición de Galaxia de Manuel Antonio, do ano 72. A súa beira había outros volumes de Galaxia e outras editoriais. Os de literatura galega nese espazo estaban misturados en castelán e inglés. Despois de ollar para o lombo durante semanas, apañei o libro, lino e descobrín que entendía ben o estilo creacionista, porque vine estudando as vanguardas poéticas, sobre todo hasta a xeración do 27. Non estaba ali Rosalía aínda. Pouco despois pasei pola poesía vanguardista de Carballo Calero sen pasar por Rosalía. Mas xa chego. E comezaron as leituras de clásicos como Otero Pedrallo, Fole, Cunqueiro e Castelao, que estaban organizados nos andéis de outro cuarto da casa. Tampouco estaba ali Rosalía, neses andéis con portas que pechaban. De feito, toda a súa casa, a súa obra na Casa de Libros que eu habitaba daquela, estaba nun só volume, na edición de Aguiar, dun ano que non me lembro. O libro non era meu, non me atrevía a remexer nel. No intre, houve conversas familiares sobre os vencellos da familia Tobío con Rosalía, como, por exemplo, que a escritora fora curmá de Lois Tobío Campos, nado en Lamiño, Brión. O pai dele era fillo dunha tía de Rosalía, María Josefa Martínez Bioxo, polo que o parentesco ia polo pai, crego. Riso sabía, dende logo, mas había orgullo e un risco tan fundamental para a identidade galega a terra. Para os Tobío, iso era o Val da Maía, o seu Sar era Brión e Santa Miña, traída do sul, era Os Ángeles. Sen saberlo, ia eu facendo un roteiro literario persoal e ia gostando dos sitios que a escritora citaba nos poemas. O preferido e máis visitado foi Bastavales, José Sanz Xulián. Ainda non sei como se escreve Bastavales e non ven a conta, porque o principal era a oralidade do topónimo e dos versos rosalianos. Digo isto porque nas excursións si se retiraba o fermoso volume da obra completa do seu andel de honor e se lían os poemas in situ, en Bastavales, en Laíño, en Lestrove, poemas que entendía eu algo, sendo filla de emigrantes do século XIX. Os meus devanceiros non eran emigrantes galegos, mas sí eran emigrantes empurrados por la pobreza e a fame. Por fin chego a Rosalía como tema de estudo, estamos no 85.
Aquel ano nacera a minha filha, curmá de Rosalía xa que logo, vencello moi persoal. Aquel ano decidira eu organizar un diminuto congresso na Universidade de Maine, onde chegaram 84, tivo lugar em outubro. Não sabia do Congresso de Santiago quando comecei a organizar o meu em homenagem a Rosalía e os estudos galegos. Por certo, no 88 também foi o Congresso Monumental, o Congresso Internacional de Estudos SIC sobre Rosalía de Castro e o seu tempo. Foi o que mudou a minha singradura profissional, realmente. E por quê? Porque conheci a muitos especialistas com anos de trabalharem em temas rosalianos. Houve muitas conversas e alguma foto de jornal. Porque falei em galego num acto público por primeira vez, medo feroz. Porque decatei-me da diferença entre a crítica tradicional e hispanista, em parte, e a renovadora, nacionalista e feminista, em boa parte. A minha intervenção foi limitada, tímida, porque conhecia a Rosalía do Val de Anaía, dos Biocho, e porque professor meu da Universidade de Buffalo, galego de Pontedeume, estava no público. E também porque eu tinha mais seguridade com o vanguardismo Manuel Antoniano e o século XX. A minha intervenção, as pegadas de Rosalía nas poetas galegas contemporâneas, tirava para o meu eido. E quase remato esta parte. E lendo testemunha do impacto do Congresso de Rosalía em mim é que não deixei de 85 de trabalhar de algum jeito na escrita dela, mas enfocar sobretudo a sua novelística, que é muito galega também. E além do trabalho sobre Rosalía em congressos norte-americanos que aqui não se conhecem, sobre líderes, as literatas, Flávio, etc. Na sua poesia, os hispanistas conheciam em las orillas del Sar e pouco mais. A novelística não fora muito estudada por eles, mal estar em castelhano. Seguindo a falar eu, embarcantes. Saiu o meu livro, já mencionado, no 94, nasceu sem eu procurar o seu nascimento seca, nutrido por los congressos. Foi o único estudo coido que publiquei em castelhano sobre tema galego. Não o faria hoje. E vi que as novelas não estavam traduzidas, houve projeto de verter as 5 ao inglês que ficou curto, com só La hija del mar, Daughter of the Sea, por razões mais alô de mim. Faz pouco antes do vírus, reanudou-se a conversa sobre a possibilidade de rematar o projeto. Flávio está feito, a boa parte do Cavaleiro das Botas Azuis. A ver que diz o patronato. E o resto já é história. Com o tempo, vejo uma Rosalía cada vez mais feminista, mais consciente da sonada questão mulher, the woman question. E é a Rosalía a quem mais escoito e a quem mais me inspira, mesmo hoje, neste acto. Vale, moitas grazas, Kathleen. Anik, como chegaches ti a Rosalía? Bueno, antes de todo, que foi unha intensa intervención de Kathleen, agradezo por a súa intervención, porque tamén deixa muitísimo interese aínda. Pois agradezo tamén a Goretti e a Fundación Galiza Sempre por chamarme para esta intervención. Pois eu, sinceramente, digo que a miña conexión con Rosalía foi dunha forma algo máis distinta, non? E quizáis algo máis exótico. Vou chegar a isto. Eu cheguei a Galiza no ano 2007 directamente dun pobo preto de Calcuta que se chama Bordomán. Dende aí volei vía Madrid en autobús chegar a Galiza. Entón, claro, daquela o meu interese, bueno, eu cheguei a Ourense, entón o meu interese daquela era máis ou menos mellorar o meu castelán. De feito, estaba estudando castelán en Calcuta, onde un centro así muy típico, muy gracioso, porque había un profesor que ninguén eran expertos de castelán ni nada, pero decían cosas así como español tiene 3 variacións máis, galego, catalán e euskera. Pero a ver, un pouco entendemos que euskera, bueno, cóstame un pouco, pero bueno, cando cheguei despois de como, bueno, 2 anos de estudar o castelán e tal, cheguei a Ourense,
nun sitio, vamos, estaba estudando o idioma e, claro, veía a realidade sociolingüística de Galicia, que realmente me pareceu moi interesante, porque moitos compañeiros meus, que eran, vamos, da miña idade, estou falando que teña 25 anos, entón eran os meus colegas, compañeiros, que entre as súas parellas ou entre eles mesmos non falaban o galego. Eu sendo bengalí, que falamos de 280 millones de falantes e teñendo un premio Nobel como Rabindranath Tagore, nos sempre nos sentíamos ese orgullo, non? Entón non me quedaba susto salir a primeira vez do meu país, eu ainda estaba bastante bloqueado, non teña esa visión cosmopolita, non vivir nun contexto así. Claro, consideraba algo moi interesante neste contexto. Entón, claro, eu presenteime para unha bolsa de Ministerio de Asuntos Exteriores que chamaba MAECAESID, daquela, no ano 2007, e deronme esa bolsa. O máis grande que foi que cando cheguei a Santiago, entón iba a facer a tese, eso era a idea, entón empecé, apunteime, vamos, entrei para cursar o DDA e, vamos, era diploma de estudos avanzados daquela, que era o último ano, e o meu tutor, digo que o meu tutor non, diría que vai ser o meu futuro director das miñas teses, vamos, de tesiñas e tal, era profesor Enrique Monteagudo. Ese ano non estaba de un ano sabático, estaba en Estados Unidos. Entón, claro, ese ano tocoume un pouco para organizarme, porque eu non coñecía tal profesor Monteagudo. Entón, fui buscando quen podería dirixir en sociolingüística. Entón, chegando, pero ese profesor non estaba. Entón, estaba asistindo clases de galego. Entón, aí, claro, en ese momento, algunhas veces, eu atopei nome de Rosalía de Castro, unha famosa figura, tal, pero o máis achegamento foi o día 17 de maio, un típico día pola mañana, ti sales por Santiago dando paseos, chegas aí como un estranxeiro máis, chegas aí dando voltas e atopas un montón de xente, porque así éramos, veño de unha familia de esquerdas, e bendito dos comunistas, entonces aparecer en las manifestaciones é algo moi común en Bengala Occidental, porque tuvimos 35 anos de marxismo alá. Entón, que pasa que claro, atopar tanta xente e non sei, que simplemente ainda estou, vamos, asimilando un pouco, e despois me puxen a buscar que é 17 de maio. Entón, ese sí que foi unha achega máis grande para coñecer esa figura de Rosalía, que se pode dedicar un día de letras galegas, e esa día de letras galegas é non para reivindicar o galego solo para un día. E a mí chegoume esa emoción que non temos que reivindicar un día, temos que reivindicar o galego todos os días, todos os contextos sociolingüísticos, que foi unha das razóns máis adiante que vou debatir con o profesor Monteagudo e despois xa vou facer a tese, ou eso foi máis ou menos a chega. Pero sí que aprendí moito e vou facendo, vamos, eso foi a primeira vez porque xa podes entender o choque para un rapaz indio chegando aquí. Os primeiros anos foi algo así, non? Como, está dedicado a unha persona e sobre todo que poetas nacionales normalmente en países de onde venimos nós moitas veces son homes. Entonces, claro, eso tamén outro que ti vas buscando que importancia ten esa persoa. E despois tamén veño dunha lingua como bengalí, que tamén ten unha dedicación moi especial polo Día de Lingua Nai, entre comillas, non? Que a lingua inicial, podríamos decir, porque está dedicado a ese Día de Lingua Nai, porque había moitísimos alumnos que loitaron pola súa lingua e morreron en Dhaka fai anos, que por eso se conmemora ese día. Entón, había unha conexión de emocións que realmente me feu a chegar máis a Rosalía para saber máis de ela, a súa importancia na lingua galega. Pois gracias. Sí, moi ben, dixetes unha cousa moi importante que nós desde aquí tamén sempre reivindicamos, que hai poucas literaturas fundacionais que teñan unha muller xustamente no seu inicio e unha muller na potencia de Rosalía. É algo que temos, non? Que saber, non? Trasladar, porque moitas veces parece que o esquecemos e temos a inmensa sorte, non? De ter unha muller como Rosalía pois, iniciando. Imos logo coa segunda quenda, un pouco sería pois, cal é o voso proceso de reflexión sobre Rosalía, sobre a súa obra, sobre a súa figura, que cousas chaman a vosa atención de maneira especial, non? Perdón, que cuestións son as que vos interesan realmente, si deille sin querer ao micro, que cuestións son as que vos interesan realmente sobre Rosalía, que chamaron e chaman nestes momentos?
Entón, Keith, se queres, seguimos coa... Sí, genial. Y este punto que mencionó Anik, justo recordóme un día en un congreso con Elvira Ribeiro y abrió su charla mencionando los países de literatura de varios países. Dante, Goethe, Yeats, Mallarmé, Shakespeare, y dijo que no, pero en Galicia tenemos un anai. Y fue muy impactante, más cuando ves a imagen. Y a figura de Rosalía, pues hay dos ramas que a mí me impacta, que me interesa. Una, lo que mencionó un poco Kathleen, gracias a las trabajos de gente como Helena Migueles Carballera, María Sabreiro, Eren Maure, a reivindicación del feminismo radical de Rosalía. Como poeta femenina, como Nai también, que es muy importante, la realidad de ser artista. Pero hay gente muchísimo más calificada para hablar de que a mí. Pero a mí me gustaría ir un paso más y desde el punto de vista de escritor que vivo de escritura. Y es que es problemático para mí tratar una figura como una icono, icona, que viene del griego, que parece. Y a mí me encantaría ver, por ejemplo, una encuesta de Rosalía, llámase si quieres, con solo 2 preguntas para las artistas contemporáneas galegas. Y la primera pregunta sería, ¿te consideraste artista? ¿Sí o no? Y la segunda pregunta sería, pues sí, vives de Yo creo que la diferencia entre estas 2 preguntas va a ser enorme, va a ser una leviatán de diferencia. Hoy en día, en Galicia e incluso en España, a artista no está reconocida como ciudadano, no sentido de que no se puede cotizar, no ganas casi nunca, tienes que tener otro trabajo. Entonces, alguien que tiene o don o ganas de ser artista, escritor, escritora, poeta, como Rosalía, si no tiene otro trabajo o cartos na casa, no pueden ser. Y eso para mí es muy problemático. Y me encantaría ver un homenaje a Rosalía dirigido al mundo practical de vivir como artista. Hoy en día, y falo máis de poesía contemporánea galega, temos aquí una calidad de poetas que paralelo con todos los países europeos sin problema. Acaba de ganar, como sabemos, Olga Novo, 2 premios nacionales de España, muy merecido. Olga Novo es enorme poeta. Entonces, imagínate, si tuvieron apoyos oficiales y reconocimiento oficial, ¿qué podremos aquí producir como artistas? Y enseñar al mundo de arte galega, na súa lengua, arte visuais, escultura, etc. Entonces, porque claro, si vemos a vida de Rosalía, era no solo mujer, era nai, pero también, como entiendo, murió en pobreza, ¿no? Creo. La biografía, básicamente, y eso es un caso que te podemos mirar, ok, vamos a ver la realidad de cómo vivía Rosalía como artista y qué podemos hacer hoy para que eso no siga pasando. Y esto es un impacto más importante para mí, si vamos a tratarle de figura. Moi ben, unha boa reflexión, porque a verdade é que Rosalía sempre defendeu o oficio de escritora e sempre se reivindicou como escritora, é unha das cuestións fundamentais dos seus escritos, Claro. e poñelo en relación con hoxe que temos, pois eso, escritoras como poetas como Olga Novo, ou antes de Olga Novo foi Pilar Pallarés, non? Un premio tamén nacional de poesía, unha poeta inmensa, tamén é realmente ao final a xente que pode vivir da escrita no noso país contase cos dedos das mans, e sempre hai máis a xente que o intentou e que logo que o deixou, non? Hai esas experiencias tamén
sentadas en riba da mesa, de xente que no momento decidiu deixar o seu traballo e dedicarse á escrita e que tivo que volver por non ser quen. Entón, está claro que é un debate interesante se fósemos capaces de metelo como unha prioridade do debate tamén político, público, non? Nese sentido. Oxalá, sí, sí. Acabas, non te escoitamos. Sí, perdón, Kathleen, agora é a túa quenda. Cal é a túa reflexión? Que cuestións son as que se interesan máis sobre Rosalía, ainda que algo xa adiantaches na primeira intervención? Eso é máis curto. Quero dizer que vou falar en termos moi nun estilo telegráfico, apontando ideas. Temos o desafío da crítica literaria, poesía en galego, máis novelas en castelán. 4 de tema galego e unha o Cabaleiro das Botas Azuis anti-Madrid. Tiña outro xeito de falar Rosalía do que coñecía, sabía e sentía. Unha voz que non acadou moita atención do público. A cegueira dos contemporáneos dela e aínda os posteriores á escritora que facían achegas dende a ollada do romanticismo resulta problemático agora. Que facemos con todo ese corpo de crítica literaria? Tampouco a ollada dende o periferismo, non sei se invento o termo, solucionou o problema. Non admito o termo periferia para Galiza, porque non deixo de colocar Madrid no centro dun Estado español. Falar de periferia é moi do 19, suxire a experiencia afastada dun núcleo da cultura, dunha lingua recoñecida da metrópole do capital, por estar afastada da capital. Pola mesma razón non gosto xa do termo escrita regionalista, se o particular, o local dunha obra vai ser interpretado como unha pexa e unhas ideas modernas e universais, sofisticadas e orixinais. Foi unha orientación popular en Estados Unidos, por certo, as escritoras regionalistas. A imaxe de Rosalía moito sofreu disso, de ser vista pola crítica como mulleriña de aldea regionalizada e firmemente colocada no fogar da súa pequena patria, cando era realmente escritora universal. Interésanme hoxe en día temas como a voz narrativa das novelas, que a complexa, mistúrase con o autor implícito, ou máis ben a autora implícita. Nota: an implied author is the version of a writer that a reader constructs based on the text in its entirety. Ese inglés. Unha autora implícita é a versión dunha escritora que o leitor ou leitora construe baseándose no texto na súa totalidade. Esa é a importancia da crítica que influe nas interpretacións do público. Es, por tanto, o importante que é termos unha visión crítica axeitada á realidade e aos desexos de Rosalía, non ao canon masculinizante e españolizado. É o importante de non repetirmos o de sempre, de irmos á procura de máis riscos da obra rosaliana, aos non vistos ou comentados. Compre non nos converter en ecos do xa dito. Interésame protagonistas como Esperanza de la hija del mar, Mara de Flavio y Dona Isabel de Ruinas. Todas elas semellan estar a aludir a algo máis. Interésame o linear de la hija del mar. Interésame os manifestos feministas de líderes e las literatas e a súa ligación con obras de autoría feminina dos últimos anos do 18 e do 19. É dizer, coa vindicación dos dereitos da muller, entre eles o dereito de empregar unha voz de seu. Dereitos que as mulleres chegaran a relacionar coa escravitude. Tema debatido dabondo en máis dun país, en movimento no que participaron moi activamente unha enorme cantidade de mulleres. Coñecería a Rosalía a obra de Mary Wollstonecraft, A Vindication of the Rights of Woman?
ou as novelas abolicionistas? Por estas razões e outras, quero saber se Rosalía foi conscientemente travesti da literatura, se practicou a autocensura ou se foi censurada por outros. Quero saber se ela tivo a oportunidade de ler outras obras de escritoras anglo-saxonas traduzidas rapidamente ao francês, algumas como The Lamplighter, de Maria Susana Cummins. ¿Hubo política de traducción dos editores? ¿Chegaban facilmente os livros traducidos ás librarias e bibliotecas galegas do XIX? Chegarían ás mãos de Rosalía? Quero saber. Moi ben, de acordo. Recollido é a túa quenda, Nick. Bueno, gracias. Antes de todo, que sí que son os dous puntos moi valiosos que falou tanto Keith como Kathleen. A miña aportación é máis ben cara un pouco a situación sociolingüística. Claramente que despois de unha idade escura para galego, cando empeza a escribir Rosalía de Castro coas súas cousas, especialmente os discursos que representan, xa podemos ver dende o prólogo de Cantares Galegos, que a defensa do galego que se nota en eses discursos, non? Pero o que realmente a mí me parece máis interesante o valor da lingua. Cambiou ese valor do idioma? É a pregunta que sempre fago. Entón, eu levei algún tempo un programa que se chamaba como Galego é un mundo. Entón, leveino en distintos colexios, centros escolares, para falar un pouco cos rapaces novos, non? Que estaban aí como os últimos anos do colexio. Entón, que realmente me sorprendía valorar sempre unha lingua en riba do outro. E ese creo que sigue sendo case o mesmo. Se miramos, non entro nas perspectivas máis ben lingüísticas, eso creo que xa temos máis adiante, podemos falar diso cando hai preguntas, pero o que realmente me parece que a raíz que ofrece Rosalía nas súas obras, que son fundamentais para un sociolingüista para saber a cultura galega e lingua galega coa profundidade. Eu creo que nese sentido, tanto como ofrece ou demostra a represión, tamén temos que ver que ese desenvolvemento sociohistórico si realmente implica actualmente a situación da lingua. De feito, en moitos casos vemos que a situación sigue casi empeora bastante, porque dende o proceso de normalización lingüística hasta agora podemos ver que hai diferentes políticas lingüísticas, poucas veces implementa o que realmente o que necesitaba para levantar o valor do idioma, non? Que o que máis decimos o prestixio do idioma. Eu sempre, como sempre, intento comunicar con outros contextos que existen neste mundo. Entón, a comparación é moi importante. En ese sentido, vexo que as linguas minorizadas moitas veces sufren ese mesmo tipo de dor porque, aínda que existe un referente, pero non achega nese sentido a todos os corazóns da xente nova. Entón, é necesario valorar o que decía tamén Kathleen, revalorar as perspectivas que tenía Rosalía nas súas obras e miralo, contemporanealo un pouco no noso contexto actual. Se vamos dicir, por exemplo, un pequeno trozo, miramos a frase esta: prove Galicia, non debes chamarte nunca España, que España de ti se olvida. Eu creo que xa podría ser comenzando un traballo de investigación a base de isto. Podemos ver o dialecto que se utiliza en vez de pobre, prove, non? Que os típicos tratos que nos falamos sobre o discurso de que se fora esa a lingua habitual ou non, que tamén é un discurso aparte, pero lo que máis me interesa que a nacionalista, o discurso nacionalista de Rosalía aquí, que España casi sempre se olvida. Entón, esa perspectiva centralista que ela estaba como de alguna maneira desafiando nos seus traballos, que sobrevive bastante ao longo da súa obra. Entón, hai distintas partes onde o idioma, a transmisión é unha parte moi importante dos seus discursos. Outra parte
persoalmente a mí me gusta máis, porque eu de vez en cando, ainda que eu son sociolingüista e traballo na investigación, ás veces dedícome ás partes de traducir algunhas cousas en bengalí a miña lingua nai. Unha cousa que realmente me parece moi universal de Rosalía é esa parte de sentirse esa morriña, esa melancolía que ten en sus verbas, non? Que entonces eu comunico bastante eso que pasa como morriña como algo universal. Eu tamén noto como un bengalí, sinto o mesmo a través de Rabindranath Tagore, que en sus poemas tamén se relaciona bastante isto, non? Entón, esa parte de adiós ríos, adiós fontes, cando ti lees o poema daste conta esa morriña que existe, non o sentir de o meu lar, non? Esa parte que tamén me parece moi importante como un emigrante, como vivir de eterno emigrante, no meu caso eu sempre vexo isto bastante relacionado. Pois eso sería a miña perspectiva sobre eso que me gustaría ler ou traballar máis sobre Rosalía en estes aspectos. Gracias. Moi ben, Anic, pois imos logo coa terceira xa quenda, sería un pouco a relación que hai ligado a isto que acabades de comentar entre a vosa dedicación, entre a vosa obra e justamente Rosalía de Castro. Keith, se queres... Sí, xa. Pois xusto agora mesmo estou traballando no meu próximo poemario que trátase totalmente do lugar do suburbia, o suburbia irlandés neste caso, pero tamén pertenece a suburbia inglés, a suburbia estadounidense, o barrio das aforas aquí en Galiza. E estou fascinado con este agora, máis que nada para ver o cotidiano, para falar y pensarlo del Repsol que ves todos los días, del diario Nos o del Faro de Vigo que ves todos los días, del cafetería local, del Bonco Café, si es lo que tomas, del leite que tomas. Estos objetos e incidencias que vemos todos os días da vida, pero moitos casos non, aparentemente, non chegan a un tema poética. Entón, para min, pertenece con Rosalía coa súa fala do lugar, basicamente. No seu caso, no lugar de Galiza, na súa perspectiva, da súa perspectiva, e tamén da perspectiva da emigración. E é unha cosa, porque non vexo hoxe en día na poesía contemporánea galega moito fala do barrio cotidiano. Aínda hai este toque rural, feito por xente como Olga, como Emilio Arauxo, Luz Pixel, que son de rural, vivían súa vida ali e aínda viven, pero xente, a xeración máis xoven, que en verdad viven en pisos altos, la maioría, en Santiago, en Vigo, en Ourense, en Lugo, e penso, oye, onde está a poesía de vosso lugar hoxe en día? Rosalía fixo de su lugar en su día, pues temos que facer este salto. E tamén, eso solo es algo persoal, estou intentando halagarme do lírico tanto e máis o poesía cotidiana máis prosaico. E eso solo porque a influencia estadounidense del segundo século del siglo XX, desde Frank O'Hara hasta Billy Collins incluso. Entón, estou mirando a importancia do lugar e os obxetos do lugar e intentando que os propios obxetos falan da emoción ou incitan a emoción en vez de intentar falar directamente da emoción. Entón, pode que ter con Rosalía neste. Moi ben, Kathleen, a tua quenda. Ben, pois como crítica literaria con medo a meter o pé no século XIX, andei os primeiros pasos, con medo. Logo fun apoiada e mantida no senso galego de alimentar ben polas amizades literarias e académicas. Rosalía era un lugar de encontros e apertas, de versos partillados e recitados. Sen coñecer a obra rosaliana, ninguén entra de verdade en terras galegas. Fun traductora ao inglés de Líderes e Las Literatas e de La hija del mar.
foram traduções que levariam a outras e a outras mais. O fio vexo onde jamais remata, porque as pessoas que traduzimos cremos que temos a responsabilidade de espalhar o que producem as terras galegas com a semente que puxou Rosalía. Chega uma nova olhada com os livros de artista, isso é para mim. Sempre tive o fetichismo do livro, de não só ler, sino de tocar, palpá-lo, passar os dedos por a capa e as páginas. O livro de artista é para mim também jeito de traduzir. De feito, o meu método preferido de trasladar os versos rosalianos que falam da paisagem e das pessoas galegas a outra forma de expressão é uma expressão não verbal. Uns exemplos de livros de artista que fixen são sobre Campanas e Bastavales, Como chove miudinho, Líderes de las literatas, Tecín Soya, A Miña Tea e El Caballero de las Botas Azules, que aquí a ver si puedo mostrar, que son botas azuis que non son de home. Colofón. O risco no que vou traballando agora é o travestismo de Rosalía, que é o de moitas escritoras do seu tempo. Nunha conferencia en Ferrol, convidada por Francisco Rodríguez, falei da miña teoría de que o sonado cabaleiro das tamén sonadas botas é, na realidade, muller. As botas tiñen que ser azuis, como eran azuis as medias das literatas de Inglaterra e França. As blue stockings, as bas bleu, as literatas. Eran as mulheres que arelaban falar por si mesmas, ser manipuladoras da palavra e da imagem igual que os homens. Saiu disso artigo em 2010, coisa que não mo he visto na revista Galegos. E como não vejo que o cross-dressing tenha tido muito impacto, vou teimar até descobrir mais coisas. O travestismo, de feito, tem dois riscos que eu tento confrontar. O primeiro é o cross-dressing a que se refere Rosalía no limiar de La hija del mar, e na novela do Cabaleiro. Além das mais óbvias relações com a suposta sexualidade agachada, está o papel da roupa na limitação das atividades femininas. Muitas mulheres vestidas de homens puderam loitar em guerras, viajar livremente, montar a cavalo ou simplesmente evitar serem violadas. A nossa autora era uma delas. Arelava a liberdade, como afirma no seu Manifesto Líder. O segundo, o cross-dressing, o travestismo da literatura, digo eu, é quando uma obra literária veste estilo não ameaçante, com tom doce ou ingênuo, agachando o que pensa ou sabe a autora com a capa tecida de ironia. Este travestismo literário é tan comum entre as escritoras do 19 e Rosalía era escritora do 19, casa bem com o feminismo que vai avançando. Require uma boa técnica e tinha ela. Hoje em dia, com o desenrolo da moda cara ao unissex, poderíamos dizer que as preocupações do passado por ser homem para ir adiante no mundo, ter voz própria, ser respeitado, essas preocupações é que já não existem. Já que logo Rosalía não se trabucava e foi estrangeira na sua pátria por mor do seu compromisso com a igualdade de gênero e de etnia. A crítica literária encarregava-se de calá-lo durante décadas, mas não esqueçamos que para Rosalía havia atitudes revolucionárias no seu tempo, e para ela, mulher e homem iguais, galego-galega e resto do mundo iguais. Mais nada. Moi ben, pois obrigada, moi interesante esa verdade reflexións, anotarémolas aquí para continuar afundando nelas. E a túa quenda, Nick? Pois graciñas, Kathleen. Vou comenzar da mesma parte onde deixou Kathleen sobre
a rebelde Rosalía, non? Que dende o primeiro momento que nos vemos os seus traballos que están escribindo nun momento onde realmente, antes de todo, non entro no debate do xénero que xa falou Kathleen, entón entro máis ben no debate da lingua, non? E o seu poder e o seu valor na sociedade daquela nese momento. Quedo reflexionando sempre, pensando que esa loita que comezou ela, que seguimos todos os que falamos o galego, non? Sempre cito Manuel María, que todos somos galegos, que os que somos, que falamos o idioma, non? Que xa somos galegos nese sentido. Vou vos comentar unha pequena anécdota a base de isto, que sempre me quiso pensar e fixen reflexionar. E cando vou comenzar o meu doutoramento, a miña investigación, eu estaba interesado máis ben para mirar o tema de transmisión interxeracional e a conexión entre a política lingüística educativa, o seu impacto sobre a transmisión interxeracional, porque se estamos a estudar a transmisión interxeracional, sabemos que a euroxeración que non falou idioma e despois, eu estou a falar que avós, pais, que en ese grupo xa non falaron o idioma, entón hai unha ruptura e despois temos o próximo grupo. Entón, o meu interese é máis ben porque hai esa mitificación de que o galego, sempre vamos a rural, xa topamos o galego. Entón, que pasa con contexto urbano periurbano? Esa é a perspectiva de un estranxeiro, unha persona de fora, cando intenta estudar o contexto sociolingüístico galego, con moitísimos outros erros que teño, pero teño outras posibilidades para reflexionar de forma distinta, porque teño outras realidades na miña cabeza tamén, no mesmo momento. Entón, eu chego a un contexto escolar de unha cidade dormitoria, preto de Santiago, e, claro, para comezar a investigación, eu xa contactei con profesora de normalización lingüística nese centro, e ela me chamou para vir, para asistir, para que falara antes cos profesorado, non, ese centro. Pois entón cheguei aí, xusto hora de recreo, entón, claro, eu observo, porque eu fago etnografía, entón estou mirando que entre os 30 profesores que estaban aí dentro dese ámbito, non cada un, porque aquí non é o mesmo tipo de conflicto, entón aquí a xente, ainda que ti falas o galego, eu falo en galego con unha persona normalmente, e esa persona normalmente me responde en castelán, que é moi común, eu creo que aquí tamén vai estar de acordo sobre iso, que falamos en galego, pero responder recibimos as respostas en castelán. É como chegar a un sitio, pedir un café con leite, a persona automáticamente se repite, como que eu falei mal, entón me repite e me convence que non era café con leite, era café con leche. Entonces teña que haber pedido un café con leche porque eu son estranxeiro, entón debo pedirlo. Pero vexo que non pasa así, pasa con todo o mundo, e quizáis un grado máis comigo. Pero nese momento, justamente, dentro desa aula, que había como 30 profesores, 4 ou 5 estaban falando nun sitio, eran galego completamente, non había ningún tipo de introducción de castelán. Outros sitios están a falar tanto galego como castelán, pero non hai ningún tipo de conflito ni nada, hai unha conversa común, amena e todo. O couso foi máis interesante cando a profesora chamoulle a atención outros profesores dicindo, mira que este rapaz está aquí, non sei cuánto. Supoño que antes os profesores pensaron que eu son un pai ou algo así, que veño aquí traer un neno, estou a esperar para algún profesor, parece ser. Entón, claro, eu empezo a falar galego, e de repente hai un barullo, non? Que ti escoitas, ti desintes. Ao momento que expliqueille a miña investigación que quero facer, había varios profesores que viñeron para falar conmigo e explicarme que aquí non habla español, tienes que ir un pouco máis para alá, aí onde está a zona rural, aí todo o mundo habla gallego. Entón, esa perspectiva que ti asumes cada momento facendo a investigación distintas zonas de Galicia, ti notas, existe ese cierto tipo de romanticismo que se nota como que se trataron a Rosalía no seu momento, de que non, esa é o que acabo de decir, é unha muller moi aldeana, tal, como que tenía o mesmo discurso, de alguna maneira, eses prejuicios sobreviven. Onde fallamos? Onde fallamos? Fallamos para levar a cabo unha política lingüística que sería como máis ben do prestixio do idioma. Non é solamente darlle poder, como hai un traballo moi interesante en sociolingüística, o que chamamos sociolinguistic citizenship en inglés, cidadanía sociolingüística, onde realmente o poder é coa xente.
no sempre pensamos que todo ven a través de goberno, a través de todo. Claro, tamén o proceso de gubernamentalidade é outro discurso, pero tamén existe un certo grupo de personas, como los propios neofalantes, que me parecen moi interesantes nese sitio, ou os propios personas pro-galegos que defenden o idioma dende abaixo para arriba, o que foi a miña investigación nese sentido, que eu sigo investigando o mesmo, ainda facendo o mesmo traballo. Entón vexo que hai conexión, que o que dicía Goretti sempre, que a literatura galega máis a sociolingüística ten que ir man a man, porque non estamos moi lonxes. Entón, bueno, eso foi a miña reflexión sobre o asunto. Sí, muy bien. Moi ben, pois moitas grazas, Ani, que imos logo xa coa derradeira cuestión, sería a vixencia da obra de Rosalía para vos. Para nos axustar o tempo, se podedes facer algunha intervención un poquinho máis pequena, mellor. Goretti, Perdón, si xa está. Digo que para axustar o tempo, se podedes ser, neste caso, un pouco máis breves, sobre todo por se alguén quere facer algunha pregunta final. Pero vamos, un pouco a vixencia para vos da obra de Rosalía hoxe. Keith, como queiras. sí, bueno, pues vamos a ir directamente da última frase de Anik, dixo que a poder estar na xente, pero eu diría que está non só na xente, pero nas súas bocas. E unha anécdota que me impactou moitísimo na chegada a Galicia foi na aldea da miña parella e entre as bielas no monte, e estábamos andando por o monte e preguntei a súa boa como se chama este planta, este flor. E súa resposta foi, pois aquí chámanos X, pero alá, en esta aldea, chámano outra cousa. E me daba conta, wow, claro, como cualquier país, non só hai un galego, hai unha variedade de galegos. E na literatura, no mundo de editoriais, solo encontras co xente como Rosalía, xente da súa época, é dicir, xente de pre-normativa. Claro, entendo perfectamente a precariedade do galego cando montaron a normativa, tamén na necesidade de enseñar, entonces unha normativa para enseñanza, pero hoxe en día non publicarían follas novas o Rosalía tal en su galego. E iso para min é unha perdida enorme. Encántame a riqueza de cualquier idioma. E claro, teño a ventaxa de vir de un idioma inglés que non temos normativa, non temos un Real Academia que define hai que falar así. Hai unha riqueza de ingleses e ese existe en Galicia. A mí me encantaría ver, respecto a Rosalía, os editoriais e a sociolingüísticos e os políticos e a todos abrazar gran riqueza de acentos, de versións, de multiplicidades, de decir algo, porque enseña para min, un novo falante, a riqueza viva do idioma. Si penso, por exemplo, James Joyce, o seu libro Ulises, que está escrito en inglés totalmente roto, non lo publicarían hoxe en día aquí. Y eso es un gran fracaso, creo. Entiendo perfectamente os porqués y a historia de galego, pero sería un gran salto de coraxe y de poder propio, decir, pues sabes que temos nas bocas das cidadáns unha riqueza de galego, vamos a enseñar nos libros y reflectirlo. Porque, claro, o mundo interior da palabra reflecte o mundo exterior. E vou rematar con os exemplos. O galego de Emilio Arauxo, por exemplo, o galego de os experimentos de Luz Pichel, tamén. E cando lees Rosalía e lees a xente da súa época para un novo falante fora da Galiza, é unha gran riqueza de muscularidade da idioma, de variacións. E isto, para homenaxe a Rosalía, me encantaría ver este paso máis adiante. E iso. Moi ben, obrigada, Keith. Kathleen? Pois ben, a vixencia da obra de Rosalía é a pergunta de sempre, e eu prefiro respostar
empregando a experiencia miña. É dizer, cheguei dende fora. Cheguei sen ter estudado galego formalmente e algún día compre facelo. Cheguei cunha ollada feminista que xa non é cousa fora do común. Cheguei e inmediatamente tiven a oportunidade repetida de coñecer vilas, aldeas, lugares no censo galego, mamos, castros e os 200 verdes rosalianos. É por iso que Rosalía me fixo de guía. Foi a miña Ariadna, malia ser unha Ariadna con múltiples tíos. E é por Rosalía que non te sin soia a miña tea, que me sentín acompañada cando traballaba sobre un tema galego. Porén, pasando da miña afirmación e testemunha persoais a cousas que todos sabemos da súa obra, atopamos temas coñecidos de todas e todos. O valor da paisaxe, a morriña pola terra que se expresa sen vergoña, a emigración, a soidade, a pobreza e a clase social, a tradición oral, o interese pola condición da muller. Todos son temas que atravesan séculos e fronteiras nacionais, non teñen límites, non están esgotados, son universais. E voltando a miña eira persoal direi que atribúo a Rosalía o meirande interese meu polo século XIX, polo contexto da autora, polas súas contemporáneas internacionais. A pescuda das escritoras contemporáneas de Rosalía aínda continúa para min. Cada nome que xurde semella reforzar as ideas dunha escritora feminista e combativa, moi galega e pouco española. Co cal quero dizer que malia comezarmos Rosalía e máis eu nun plano familiar, agora o que me sostén e me anima é a súa obra, o seu compromiso coa literatura, como muller que probablemente sofría o que expresa nesta frase súa xa inmortal, porque todavía no les es permitido a las mujeres escribir lo que sienten y lo que saben. Exactamente a expresión da moi debatida woman question, e sabería Rosalía o seguinte, e aquí resumo, a querela das mulleres, the woman question, foi o debate literario e académico desde finais do século XIV até a Revolución Francesa no século XVIII. E defensa da capacidade intelectual, do dereito das mulheres aos estudos e das mulheres fronte á discriminación polos homens. Houve conversas públicas e numerosos escritos en torno ás relacións entre ambos os sexos. A primeira muller que participa de maneira pública é a escritora italiana Christine de Pizan, que en 1405 escribe A Cidade das Mulleres. Quen di que Rosalía non era capaz de pensar e opinar sobre o tema? Moi ben, pois Tanik, a túa quenda. Sí, bueno, que máis para decir? Porque sobre todo que todo lo que ela traballa e ela fala sobre, vamos falar sobre o tema o básico, que unha das cousas é a emigración. E tamén esa perspectiva marxista que ten ela tamén pensando para a igualdade social, tamén está pensando para a xente común, que todas esas perspectivas ten unha vixencia agora mesmo nesta sociedade moi fracturada que temos e sobre todo tamén miramos diferentes lados da cultura, non? Que nos podemos ver que uno dos exemplos, no caso el sociolingüístico que noto moito, é que hai xente como collendo a palabra de Keith que decía que moitas veces atopamos que as persoas que eu comuniquei din que eu non falo galego porque falo mal. Entón, outras veces hai preguntas que a mí me chegan que me parece moi interesante, tamén un achegamento cara Rosalía que vou dicir aquí, que debería facer galego, que deberíamos facer os galegos para que esa situación de cambio lingüístico cambia completamente. Entón, a ver,
ninguén, ni los autores, ni somos sociolingüistas, podemos ser psicólogos, ¿no? Psicólogos lingüistas nese sentido. Entón, temos que entender que non existe un man galego, existe solo galego. Eu falo galego e que non existe ninguna lingua neste mundo que se fale ben, en total, completo. Entonces, existe só galego para min. Entón, para respostar esa pregunta, o que ti comentabas, Kit, que hai diferentes galegos, eu digo que sí, os diferentes galegos deben sobrevivir todos xuntos. Non é a xente que non vai falar e vai dar 50.000 razóns, pero temos que buscar os razonamentos, como ser borrosolianos, teníamos que mirar esas perspectivas, por que non falamos. É que simplemente a pregunta é iso, porque sen galego non hai galegos. É a lingua do corazón, o que sempre digo, porque ese que realmente representa a identidade deste país, da xente. Entón, eso foi a miña reflexión sobre iso. Ben, direiche que unha importante sociolingüista e tamén moi coñecedora da obra de Rosalía de Castro como Pilar García Negro sempre repite unha frase que creo que vai moi a caída para esta ocasión, que é que ninguén fala mellor o galego en todo o mundo que os galegos e as galegas. Dirías ti, non, aínda que falemos mal, non? Ninguén fala mellor que os galegos e as galegas, que é unha das cuestións importantes. Ben, pois, chegados aquí, o que teño é que agradecervos moitísimo, pois estes cousas moi interesantes en riba da mesa, desa perspectiva da reflexión sobre a escrita, a necesidade realmente de poder vivir da escrita, sobre as cuestións todas de sociolingüística destes contextos de contacto de linguas e a posibilidade de como facer para tamén descubrir aí ese valor de transmisión xeracional, sobre Rosalía e toda a súa problemática feminista reivindicativa e tamén sobre moitas incógnitas que hai aí pouco coñecidas a respecto das súas novelas en español e a súa importancia, non? Esa referencia moi concreta, fascinante, o Cabaleiro das Botas Azuis. Eu o que quería tamén era rematar, se queredes, pois con unha, simplemente, se queredes pechar, pois con algunha cuestión importante que queirades achegar, o que queirades sobre a modernidade de Rosalía. Vamos darlle un peche xa, neste caso unha intervención moito máis breve, un minuto, unha frase, unha idea que queirades trasladar, aparte de que nós recolleremos moitas das cuestións que vos aquí dixestes tamén para seguir falando sobre Rosalía no futuro. Non sei se agora queredes cambiar a orde e comeza a Nick e pecha a Kit, se queredes. Anik, a ti. Adiante, por favor. Que... No, vamos al revés. Deixenos tiempos para pensar desde cando falas. Sí, a ver, en principio é que é moi vital de que actualmente que nos valoremos todo o que temos, esas perspectivas que acabamos de falar. Eu simplemente o que quería engadir que esa parte da identidade galega é moi viva e sempre temos que mirar cara a futuro. Eu son positivo sobre iso, polo menos eu considero que existen que non hai outra maneira excepto falalo o idioma, non? Que non existe outra solución. É claro, de alguna maneira temos que achegar a xente para que entenda esta parte. Eso sería suficiente para min, para comenzar, polo menos. Moi ben. Kathleen, ou prefires pechar ti? Eu que sei. Pois vai agora xa, veña. Veña. Entón vou contar o segredo que dicía antes. O meu interese pola sociolingüística ben anterior á primeira visita a Galiza. Tiven a sorte de estudar para un máster na Universidade de Buffalo con profesores e sociolingüistas como Wolfgang Wöhl, Paul Garvin, Madeleine Mathieu e Mervyn Alin. Fixen o que antes chamaban tesiña do máster sobre as actitudes dos brasileiros alrededor do portugués continental. A meirande parte dos brasileiros dicen non entender o de alén mar e algúns dicían que falaban chinés. Fixen a tese de doutoramento sobre a obra do peruano José María Arguedas e a súa cosmovisión como escritor bilingüe, sendo a súa primeira lingua o quechua. Arguedas non era de raza indígena, mas a lingua indígena era a base da súa identidade. Coa tese, lin e relin a narrativa arguediana portadora da dor que provoca o muro das linguas, que a miúdo é o muro das clases e fonte de discriminación. Era estranxeiro na súa patria polas súas ideas.
Por eso, cheguei algo preparada e moi disposta a absorver a contorno de Galiza, graças à sociolinguística e a Arguedas. Era eu terra fértil para a semente do que pasaba na Galiza, do que moría, do que xurdía e do que sobrevivía. Sobrevivían moitas voces dende o século XIX e estaban as súas palabras, as súas ideas en boca de moitos. Como muller e crítica literaria inclinada cara ao feminismo, abraioume daquela falta de mulleres na cultura galega. Mesmo houve quen do mundo editorial me dicía que a crítica feminista non tiña interese, non tiña mercado. Non minto. Felizmente a voz de Rosalía era forte, berraba xustiza pola mão e pola palabra. Tiña o respeito de todos. Se o fixo comigo, pode facelo con calquera persoa forasteira. Se Galiza non morre, non morrerá Rosalía. E para rematar, trouxome a Galiza unha relación cunha persoa e así foi que coñecín as terras e as persoas. Despois, non moito despois, foi a relación coa lingua e coas amizades que partillaron comigo a súa memoria histórica. A nova relación se cadra deixa pequena a primeira, que estaba baseada nunha persoa só, sen afán de falar mal dela. Teño agora unha débeda con Galiza, que a escritora, que é de Santiago e de Padrón, e Maine, Inglaterra e França, me axuda a pagar. Sempre teño a cabeza metida en Galiza, grazas en boa parte a Rosalía de Castro. Por ela estamos aquí non sei onde é aquí, hoxe no seu aniversario, nun espazo que non ten nada de periférico, que é o centro do que ven medrando en nós. Moitas grazas. Muy bien. Obrigada a ti, Kathleen, e a Keith, cando queiras. Pois, mira, a última palabra ten que ser de Rosalía, eu creo. Entón, aleatoriamente vou abrir Cantares Galegos, esta edición do 82 que dixo Kathleen, e vamos a ver. Pois, página 80, número 17. E eso é a última palabra de Rosalía na miña boca. Sin ela, vivir non podo. Non podo vivir contenta. Que a donde queira que vaía. Cróbame unha sombra espesa. Cróbame unha espesa nube tal preñada de tormentas, tal de soidás preñada, que a miña vida envenena. Léivame airiños como unha foína seca, que seca tamén me puxo a calentura que queima. Pois, máis palabras que non fai falta. Pois obrigadísima, Keith, obrigadísima Nick, obrigadísima Kathleen, e tamén pois moito obrigada a todas as persoas que nos estiveron escoitando. Sei que a xente esteve moi interesada na vosa charla, na vosa conversa, aínda que non fixeron preguntas porque queda todo un pouco para ir debullando, para ir dixerindo todo o que dixestes, e desde aquí despedimos este día de Rosalía con esta fantástica conversa. Tres visións moi diferentes, pero a verdade con temas moi interesantes que puxestes en riba da mesa. Así que moi obrigada. Grazas a ti e a Gracias, Correte. Kathleen, Anek, un placer para compartir con vos. Igualmente.